mesa. Aquí estamos un mes máis, a rapazada de cuarto en Radio Garabullo para informar das novas que acontecen na nosa escola. Como non? Para dar os parabéns a todos os nenos e nenas que estean de aniversario. Así é. Andrés, Martín, Matías e eu, Izan, damos comezo aos segundos máis tolos das ondas felicitando a todos e todas polo vosso aniversario e animando un pouco máis este comedor do cole de Bandeira. Parabéns para todos, parabéns para ti. Moitas cousas andan a pasar neste cole, pero non por nós. Así é. Hoxe celebramos os aniversarios de xaneiro e febreiro. Chicos, chicas, mestres e mestras, estad atentos e... Empezamos polos do mes de xaneiro. Dámoslles parabéns a Florentino, de 4 anos, Alba e Noelia, de 5 anos, Víctor, de primeiro, Vega e Lucía, de terceiro, Ramón e Marco, de quinto, Irene e María, de sexto, e a mestra de Al, Virginia, que aínda que non estea no cole, queremos mandarlle un biquiño moi forte e decirlle a ela e a todos e a todas os que cumpren en xaneiro...